O Porto de Muros foi o lugar escollido para a presentación deste innovador sistema automatizado para a medición da calidade da auga a través dun vehículo non tripulado. Trátase do primeiro destas características e funcións que vai incorporar a Xunta. Compónse dun vehículo aéreo non tripulado e tamén dunha embarcación tamén non tripulada. Entre outras cuestións, permitirá a recollida de mostras e medición de parámetros de calidade da auga de forma autónoma os 365 días do ano, incluso en situacións adversas, o que mellorará o desenvolvemento da actividade por parte dos profesionais do Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, o Intecmar. Tamén poderá ser empregado por Augas de Galicia na realización das mostraxes na totalidade de encoros galegos. Na presentación deste novidoso dispositivo tomaron parte o conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde, e a conselleira do Mar, Rosa Quintana. Foi financiado a través do programa Mar 2, grazas á fórmula de compra pública innovadora, a través dunha UTE formada por Indra e polas empresas galegas Sistemas, Solucións e Proxectos de Información e Adantia.